Coincidindo co Día Mundial da Saúde Sexual, Ribadumia acollerá unhas xornadas formativas dirixidas especialmente á mocidade. Serán na tarde do 16 de febreiro no Auditorio Municipal. É importante, unha vez máis, que todas as persoas ou que toda a familia que poidamos de algunha maneira pois divulgar, que poidamos formar, que poidamos educar pois a todos os nenos e nenas pois e que poidamos facer pois todos xuntos, pois a verdade que son xornadas pois de algunha maneira pois interesantes. Nestas xornadas van da man o Concello co persoal do Centro de Saúde de Ribadumia. Estamos muy enfocadas en hacer mucha actividad comunitaria porque creemos que la formación y la información es básica para la prevención. Creemos que es un tema poco tratado, que sigue habiendo tabús, que sigue habiendo mucho desconocimiento de enfermedades de transmisión sexual y de cómo se protege uno frente a eso y frente a otros problemas de salud. As xornadas estarán conducidas polo doutor Manuel Varela. O seu obxectivo é poñer o foco nos métodos anticonceptivos, nos mitos e tabús que aínda rodean o sexo e, sobre todo, nas infeccións de transmisión sexual. Pois está centrada sobre todo en el tema de las infecciones de transmisión sexual. Hace unos años, se habló en el 17, se habló de un repunte de enfermedades, de infecciones de transmisión sexual, y ahora pues estamos con otro repunte. Choca un poco porque creemos que la información que se está dando desde hace años a la gente joven pues parece que no llega, y eso es lo que no sabemos, por qué no llega, porque creen que están cansados de oír siempre lo mismo, y porque no nos metemos por otro lado, que a lo mejor les puede interesar más a ellos, o porque a lo mejor la información que se da no es apropiada para ellos. Nestas xornadas colaboran tamén o Club Deportivo Ribadumia, o Umia Club de Fútbol, o Club Náutico Muiño e o Club Ciclista Ribadumia.